Jorge, o noso refectorio está en Eritrea, no país que menos auga potable. Que tal, Jorge? Como se vive nese recuncho olvidado do mundo? Aquí a xente é moi pobre, todos se queren ir vivir a outro sitio. Máis da metade dos nenos que nacen morren antes dos 2 anos, por falta de higiene. A xente está sempre de mal humor e ten medo de decir o que penso, pois métenos na cárcel. Todos se queren ir vivir a Europa. Gracias, Jorge. Fora do seu país non o teño mellor, verdade, Daniela? Sí, só cando viaxes polo mundo, dámonos conta da sorte que temos. Carlos está en Lesbos, un dos campos de refugiados máis preto de nós. Carlos, que tal está esa xente? Que problemas tenen? Estou aquí nun campo de refugiados de Lesbos. É todo é moi diferente que a Lourenzá. En vez de vivir en casas, viven en tendas de campaña. E a mitad das personas, que son 15.000, son maltratadas. Ahora vou falar con un policía que acabo de ver por aquí polo pueblo andando. Carlos, Amir, é que tens moito traballo por aquí? Sí, a xente quere sair da súa ciudad para ir a Europa, viven en campañas. Non tens nada máis que contar? Non. Bueno, pois, podes dicir onde hai un profesor ou un médico por aquí? Sí, hai un profesor, unha profesora chamada Enar. Pero por onde? Tens que ir recto xa verás. Vale, veña. Adiós. En que traballas? Eu sou maestra. E cantos alumnos tens na clase? Pois 100, máis ou menos. Bueno, tens moito traballo, como é iso? Bueno, como todos non falan o mesmo idioma, estamos intentando que falen todos o inglés. Bueno, tens, eu que sei, moito material? Bueno, bastante pouco, porque ainda non nos chegou de Europa. Bueno, pois moitas gracias por contarnos como vas no teu colexio. Sabes por onde pode haber un médico? Sí, á izquierda, despois reto, e encontrarás un médico. Bueno, moitas gracias, adiós. Chao. Eu, Pablo. Traballas de médico, xa me contaron. Cal foi o peor caso que dixe? O peor, un atropellou un camión a un pícaro e fracturoulle as costelas. Bueno, traballas con moito material ou tens moi pouco cousa? Moito, teño pouco cousa. Gracias, Carlos. Menos mal que hai campos de refugiados. Hai xente que o pasa peor. Verdade, Xavi? Sí. Sí, o noso periodista Anxo vai entrevistar a uns cooperantes da Cruz Vermella chamado Xian e Lidia. Xavi, eu, como vos dixo o meu compañero Xavi, eu son o reporteiro Anxo e vai nos falar o médico Xian deste pobre de Kenia algo sobre os nenos que lle que temor. Aquí a xente pasa bastante fame, morre moita xente e ademais non hai vacunas nin poden traballar porque non teñen enerxía. Tamén vamos explicar máis detalles a miña compañera. Non poden comer porque non teñen comida. Quero facerse unha vacuna. Non chegaron de Europa. Teño que comer, senón vai morrer meu filho. Esta situación é desesperante. Aquí a xente pasa moito sen hogar, axudadnos. E isto non é unha broma, eh? Pola vosa atención, e pensad un pouco na sorte que temos nós, comparado coa deles.